Aquí seguimos en una edición de Protagonistas Pontevedra, regresando a la normalidad o procurándolo hacer y además con nuestras culturas asentadas en este tiempo de radio, sobre todo llegando al inicio de semana, estreno de día y por supuesto estreno de nuevo capítulo dentro de Pontevedra en su historia. La era medieval nos llama a la puerta y, sobre todo, lo más importante, una revuelta social que estamos abordando con eh, profundidad, gracias a la colaboración, al asesoramiento técnico y a la compañía de don Carlos Barros Guiberas, doctor en historia medieval y profesor titular de la Universidad de Santiago de Compostela. Don Carlos, eh, muy buenas tardes. Buenas tardes. tamén eh, acompáñanos o, o historiador de protagonistas, José Manuel Pereira. Boas tardes. Boas tardes. Eh, parece ser que a importancia da muller nesta revolta tamén ten un precedente interesante, non? Bueno, é eh, eh, unha importancia que que supoñemos, porque os datos non nos aportan casi que nada, non? Mhm. Uh -huh. Eh, mesmos anos, por exemplo, en houve unha revolta en Zamarramala, perto de na provincia de Segovia, contra a guardia Moura de Enrique IV, uns anos antes da revolta de Mandiña, protagonizada polas mulleres, e ainda hoxe en día se celebra eh, unha festividade que recorda esa tradición. O poño como exemplo de que era moi habitual naturalmente que as mulleres hogaran un papel máis tratándose dunha revolta social onde unha das motivacións máis fortes eran a acusación de forzamento de mulleres, é dicir, violacións que facían soldados da fortaleza, señoriais, etc. Sin embargo, os, os documentos neso son bastante escasos de datos. Parcos, e, non? Si, sí, totalmente, porque entre os dirigentes e Irmandiño non hai ninguna muller, e eso que hai xente de todas as clases sociais. Incluso onde vivo eu agora, eh, eh, había un campesiño que era que, que vivo no campo, que era, que era que era capitán, que, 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 que transgrede, capitán, tiña un cargo militar que transgrede completamente, naturalmente, pues, toda a mentalidade medieval, non? Sin embargo, non aparece. No preto de Abra Fonseca hai unha muller testemunha, nada máis e está como viúva de... E un, un, lle preguntan sobre com, quenes eran os que, as, os que formaban as unidades militares e unha testemunha fala que eran sóvenes bragantes a Braga eh, nese período non era unha prenda interior femenina senón era unha prenda masculina que se poñía incluso por riba non? De, outra, de outra roupa non? por lo tanto eso indicaba pois, o carácter juvenil e, e un pouco así varonil diríamos o carácter así de como diríamos en galego actual causa de homes eu dubido que seña así pero non temos datos para documentar eh, unha presencia eh, que un supón eh, segura eh, da muller nesa, nesa, nesa revolta, lamentablemente, non? Como se xestou a contraofensiva contra o movimento irmandiño? Eh, como se desenvolveron os principais acontecimentos militares e eh, centrándonos un pouco, eh, dándolle protagonismo sucedido en Pontevedra, neste caso? Sí, eh, bueno... Os, os nobres eh que eh, se pode dividir na súa reacción eh, en tocanta a súa reacción frente á revolta en dúas clases, non refractarios que se opuseron militarmente, que non aceptaron a a, a autoridade da hermandade, se se, eh, se digamos bunkerizaron nas súas fortalezas eh, e logo outros que nunha situación máis ambigua, pois eh, quedaron pois, no, no interior de Galicia nunha especie de exilio interior como di Rui Vázquez sin, sin basalos e terras no? e en algún caso como Suero Gómez que antes o nomeamos porque mm, Suero Gómez de Sotomayor era propietario de algunhas fortalezas que derrocou a Hermandade de Pontevedra que andaba en riba dun, dun mulo eso para un cabaleiro era unha nominia pois pues, escondido por un labrego e eh, eh, amigo del ou o antigo vasalo del, o sea, así estaban as cousas. Sin embargo, hubo nobres que se, se enfrentaron no primeiro momento, logo se exiliaron fora de Galicia e volveron na primavera de 1469 eh, pois pues, para intentar retomar a situación. Facía xa casi un ano que terminara a Guerra Civil en Castela e polo aínda así non Non, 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 hai, non, non hai datos que indiquen que nin o rei de Portugal directamente, nin o rei de Castela, pois participaran na, na organización das unidades militares eh, que viñeron desde tres lugares distintos a intentar que Galicia volvera, digamos, a orden feudal eh, clásica. No? Vivo un exército dende Portugal, eh, comandado por Pedro Álvarez de Souto Mayor, coa xuda, eh, sendo el Eh, conde de Camiña, ademais de logo viconde de Tui, polo tanto tiña, tiña amigos e parentela en ambos os dous lados da fronteira, cos seus amigos, con xente de, do sur de Galicia que foi ali a reunirse con el, formou un exército que foi o que se... Eh, o, que, o que pasou diante de Pontevedra eh, comentábamos nun capítulo anterior que se eh, os irmandiños de Pontevedra dirigidos por Mariño de Lobeira se, Eh, se puseron diante da, da, das murallas e el pasou por diante e xa o contamos, verdad? Viu un segundo exército de, da zona de, de Salamanca, de Castela, dirixido polo arcebispo Fonseca, onde son eles, e ¿no? onde está enterrado, ademais, e eh, que o arcebispo de Santiago, no momento da revolta, estaba xa expulsado do arcebispado, estaba en Redondela, que pertenecía a Tui, e logo tuvo que marcharse xa de Redondela a ao seu solar originario Salamanca e en un momento dado pois, a, a, entrou en Galicia con xente de Alá e supoñemos tamén que con xente de Dorce Bispado de Santiago que se achegou a él e o terceiro exército venden de Obierzo dirigido por Pedro Álvarez Osorio o Conde de Lemos que entra na dirección de, de Lugo ao cal se une eh, Pardo, Pardo de Cela e outros cabaleiros non? porque o problema maior do exército, digamos, de con señorial, de contrarrevolta que gana no campo, pero non é capaz de tomar ninguna das cidades. Entón, o arzobispo Fonseca chega a un acordo co coa xante Irmandade de Santiago e de Pontevedra para que eles eh, aceptaran de novo o señorío do arzobispo e el se compromete a dúas cousas moi importantes, isto está bastante ben documentado, unha delas a respetar os usos e costumes, as autonomías de ambos concellos, e a outra cousa que é clave para entender eh, o resultado exitoso ou non da revolta irmandiña de que se compromete a non redificar as fortalezas. Cal foi o grado de represión por parte dos señores Abei da Vitoria sobre os irmandiños? ese sentido non non eu non coñezo nin un solo dato dunha represión directa en 1469 sobre os rebeldes. Hai un, un fidalgo pola zona do Bierzo, porque daquela Galicia chegaba a Tapón Ferrada, que foi represaliado por, por, polo Conde de Lemos, pero todo dá a entender de que se trata de un problema personal, dun asuste de contas. E logo hai un caso moi bonito, diría eu, en que a Irmandade deixa que os, o, o señor co seu séquito, que non aparece o nome do señor, se, se encerra nun, nun mosteiro, non? E entón os teñen ali e intenta ridiculizar o señor ao dirigente local, Irmán Diño, que era un distracción popular, quitándose o bonete, non? E ele lle e ele, como, como eso tiña un sentido así como... Dice, bueno, eu me vou quitar o, o bonete ante usted, que probablemente era un artesano, un campesinho, e dixo, poña usted o bonete, lle dixo, eh? e, e xa pode estar contento que, se si usted está con vida, é eh, gracias a, a que nos o, quisemos así. Profesor, de forma sintética e resumida, en esta nova cita de Pontevedra en su historia coa revolta irmandiña, eh, tivo o milenarismo algún grau de incidencia na revolta irmandiña? Sí, sí, e temos un párrafo exclusivamente da crónica de Santa María de Iria para, para saber exactamente que tipo de milenarismo e o segurado de De extensión É dicir, em eh, Rui Vázquez é un cura da aldea que está copiando a crónica de Santa María de Iria para un coengo, para un canónico da catedral de Santiago. Entón, eh suceden os feitos e él eh que pasa moito cos copistas medievals, interpola unha frase. Eh unha frase non un párrafo, unhas cuantas frases que son moi, moi interesantes porque veñen de, dun cura da aldea normal, que non, a, non consta que estuvera especialmente implicado en cargos dirigentes da revolta, como si sabemos dos coengos da Catedral de Santiago e de outras, e por outro lado, porque, porque dá unha, unha, unha visión, digamos, que justifica unha visión religiosa que justifica o nome de Santa Irmandade, que non era unha cousa gratuita. El di que Eh, que Deus castigou por intermedio da santa Irmandá aos cabaleiros polos seus pecados eh, deixándoos como viñeron ao mundo desnudos sin homes e sin terras eh. e, e polo tanto isto se trata dunha de, de especie de suicio final non? Eh, pois eh, digamos así interpretado dunha maneira social moi moi propio tamén das revoltas, algunhas, non todas, pero de algunhas revoltas eh, medievais, feito non desde unha posición herética, senón desde unha posición eh, ortodosa, e reflexando ese clima de, de esa sensación de que se estaban vivindo um, feitos moi extraordinarios. Tamén di, tamén di e que estaba finalizando un mundo todo, no? un, un un tipo de sociedade e logo sabemos que foi certo, porque é digamos an, a a revolta irmandiña é entrada na modernidade de Galicia, é o momento, un dos momentos principais, o primeiro momento importante da transición da idade media da de moderna en Galicia. Música Pontevedra en su historia, novo capítulo, por tanto, da revolta irmandiña. Dr. Carlos Barros Guimerás, profesor en Historia Medieval e titular da Universidade de Santiago de Compostela. Un prazer, unha semana máis. Moitísimas gracias. Gracias a vos. José Manuel Pereira, hasta a próxima semana. Gracias e boas tardes. Boas tardes.